Lo que está ocurriendo en el Ártico es una huella inequívoca del calentamiento global. Cada verano la superficie de hielo aquí es menor, pero en invierno, con menos radiación solar en el hemisferio norte, la capa de hielo se recupera. Eso siempre ha sido así, hasta ahora. Este ano o que estamos vendo polo momento, ata o mes de novembro, e acaban de sair agora mesmo os últimos estudios, é que nin sequera se está formando ese xeo, o sea, no que sería a tasa normal. De feito, se un ve o que sería o normal de superficie que estivese ocupado climatolóxicamente o que está agora, pois é moi inferior. De feito, ao finais de novembro, o mes de novembro se pode clasificar como o novembro que menos masa de xeo ten no Ártico. Los científicos temen que el deshielo se esté acelerando debido al proceso de retroalimentación que sufre la zona como consecuencia del aumento de temperaturas. Porque hai que recordar a gran diferencia que existe en absorción de radiación entre unha masa de xeo, que prácticamente fai que toda a radiación do Sol rebote cara ao espacio, e unha masa de auga que fai justamente o contrario, que fai é absorber a radiación. Isto, evidentemente, agora non ten moita importancia neste período do ano, porque apenas hai radiación solar. De feito, hai zonas xa das que estamos falando aí que non reciben nada de radiación solar, pero si o vai a ter pois no próximo verán, cando quede moita máis masa de auga descuberta, cando esa masa de auga absorba máis calor e cando de novo no vindeiro outono pois é máis difícil que ese xeo chegue a formarse. Por si fuera poco, el pasado invierno ha ocurrido algo no muy común. Una profunda borrasca provocó un gran retroceso del hielo, que alcanzó mínimos históricos. Aquí en Galicia, de feito, temos moito esa experiencia. Cando chega unha borrasca relativamente forte, nos preparamos para moita chuvia, pero sabemos que tamén que as temperaturas van a ser moi suaves e, polo tanto, temos este ambiente de moita humidade, pero non moito frío. Bueno, normalmente estas borrascas circulan por latitudes medias, pero ano pasado unha desas borrascas colleu unha trayectoria cara ao norte e se instalou por riba do círculo polar ártico. Levou consigo esa masa de aire relativamente templado, levou consigo os ventos de componente sur e a humidade, polo tanto, eso pois fixo que o xeo onde quedou fose máis quebradizo e en moitas zonas simplemente o desfixo. El deshielo del Ártico tiene grandes repercusiones, por ejemplo, en la navegación. En un futuro próximo será posible cruzar la ruta del noroeste, que comunica a Europa con Asia, acortando mucho las distancias. O xeopolítico tamén é moi importante porque se poden explotar recursos que están no fondo, que ata agora eran imposibles, pero se non pensamos movernos de latitudes medias tamén vai a ter repercusións, porque eso vai a modificar a circulación do hemisferio norte, eso que provoca que haxa unha fonte de humidade máis grande para que poida nevar nas zonas de Siberia, eso vai alterar todos os circuitos de circulación a nivel planetario e, polo tanto, bueno, pois terminará afectando tamén a Galicia. En principio, a afectación principal se supón que vai a ser nos invernos, que paradóxicamente, un tanto paradóxicamente, pois poden ser algo máis fríos ou ter episodios de chegadas de masas de aire ártico. Recuerden que la previsión para el invierno, precisamente por el deshielo del Ártico, apunta a unos meses especialmente fríos en Europa.